coa dúbida, acábame de confirmar persoalmente que a última palabra do listening about inglés era buildings. E agora que xa estamos todos tranquilos, aínda que sabemos sin saber por que nos quitaron o mérito de ter máis ascensores que Italia, pero bueno, imos ir finalizando e imos a darlle paso con un fortísimo aplauso ao noso director, Marco Veiga. Queridos familiares, profesorado, alumnado e invitados, boa tarde a todos. Chegou o momento da despedida deste gran acto de graduación. Rematades unha etapa desta carreira de fondo que é a vida, pero axiña comenzaredes outra. Lembro cando eu tiña a vosa idade e xa estaba desexando rematar este ciclo voso para empezar outro na universidade. Deixaba moitas cousas atrás, pero viñan moitas outras novas por descubrir. Unha delas foi un cantautor cubano que me encantaba e que empezaba unha canción cunhas palabras de Bertolt Brecht que este ano un compañeiro voso loitador fixo que me volveran a cabeza e que dicían así: hai homes que loitan un día e son vos, hai outros que loitan un ano e son mellores, hai quen loitan moitos anos e son moi vos, pero hai os que loitan toda a vida, eses son os imprescindibles. Gustaríame que sexades dos imprescindibles, dos que loitan sempre, que loitedes polas vosas metas, pola vosa felicidade, pola felicidade dos que vos rodean, por facer un mundo mellor, por deixar un mundo mellor. E, en tanto, lembrade que pertencedes para sempre á familia do Castelao e que estaremos orgullosos dos vosos logros. Loitade. Espero que este vos consello vos sirva no voso prometedor futuro. Desexo-vos todo o mellor. Moita sorte e feliz verán. Un saúdo e moitas grazas a todos por vir.